Conselleiro, Maricarme tamén. Hola. Sí. Hola. Hola. Que se está encima do... Ah, no, pero que as porras a verdade de mi madre, de verdad le llama la atención. No me difícil. Pero vamos, En primeiro lugar, agradecerlle a conselleira a súa segunda visita oficial a este Concello de Camariñas, agradecerlle desde logo toda a labor que está a facer desde que era conselleira con este Concello. A víctima que estamos tendo, sobre todo o que vamos a firmar na terceira fase da fachada marítima, son obras importantes para este Concello e pode ser rolo das empresas e do conxunto da sociedade de Camariñas. Por iso, moitas gracias de agradecidos, pois eso, ter a honra de decirle estas palabras públicas, non? Camariñas, usted sabe que este concello que levou pois moitos anos por suerte, por desgracia, creo que olvidado de outras institucións, creo que de ben nacidos pois reconocer que Camariñas chegou a súa hora de que a Xunta de Galicia, o seu goberno, o tema de señorial é moi importante na Ponte do Porto, estáse tendo un cuello de botella en esa zona e desde logo que me gustaría que tuveran os técnicos en consideración. Xa sei que non vai ser unha obra para mañá, pero que si non poder adaptar os seus proxectos e os seus traballos, pois que tuveran a mente, pois tamén. Sí, eu creo que sería importante que falara o presidente de Porto. Hola, sí, moitas gracias, alcalde, señora conselleira, autoridades. Bueno, farei unha breve intervención para explicar un pouco que vimos al final, hoxe, fundamentalmente, que significa este protocolo. Este protocolo significa que pasado mañá, ou luns, comenzaremos a traballar codo con codo co Concello de Camariñas para redactar e preparar o proxecto do que é a terceira fase das obras da fachada marítima. Temos feito a primeira, estamos en obras na segunda e estamos proxectando a terceira. E ímolo facer de tal forma que se poidan ter en conta pois as necesidades de desenvolvemento futuro que considera o Concello de Camariñas de cara a súa fachada e completar o noso porto, as necesidades portuarias e dar continuidade a ese paseo que xa se está construindo. Como poden ver en estas obras que se están a realizar agora mesmo, de que se empezaron, pois incorporáronse determinadas melloras xidas por diversas circunstancias, que non só van a beneficiar o propio porto, senón a todo o povo, como son as cuestións, as obras de bombeo, de saneamento que se están facendo á vez que se fai esta obra. Por lo tanto, a próxima semana nos poderemos empezar a traballar en ver que encaixe podemos facer entre as necesidades, como decía, do povo de Camariñas e as necesidades da obra portuaria, para, cando se remate esta obra, poidamos estar en disposición de licitar e contratar pois a terceira fase e deixar Camariñas cuadrada, por lo menos o porto. Por a miña parte, nada máis, moitas gracias a todos, señora conselleira, paso ya.
autoridades, amigos, amigas, a verdade é que un placer estar hoxe aquí de novo. O presidente de Deportes falaba de encaixe das necesidades da obra e das necesidades do Concello. E que mellor sitio para falar de encaixe que aquí en Camariñas. Por lo tanto, seguro que o clima, co que vostedes saben precisamente en esa materia, imos conseguir un bo proxecto para esa fachada marítima de Camariñas. O noso objetivo, ademais, é que esa fachada marítima de Camariñas siga identificando a esta vila mariñeira como que é unha vila mariñeira, o foi tradicionalmente, e queremos que siga mantendo esa imaxe de vila que está vinculada ao mar e, por tanto, que ten un cuidado especial con esa primeira parte da vista que ten cando chega ao seu porto. Porque é unha seña de identidade e, por tanto, está ben que neso continuemos e colaboremos traballando todos, co Concello e dende a Xunta de Galicia. A Costa da Morte, en particular este Concello como Camariñas, que durante anos e anos tivo unhas malas comunicacións, é un dos lugares onde a Xunta de Galicia está apostando de forma máis decidida pola mellora das súas comunicacións. E, sin lugar a dúbidas, unha peza fundamental para mellorar esas comunicacións é a vía de alta capacidade da Costa da Morte. Esa